Con este proxecto, o Concello de Ribeira busca a renovación completa do Parque Periurbano de San Roque, un dos principais recursos naturais e turísticos do municipio. A actuación principal estáse a acometer no centro de recepción de visitantes, onde, ademais da renovación da envolvente térmica e da cuberta, garantirase a accesibilidade coa dotación dun ascensor. Procederase tamén a actualización de contidos a través dun asistente virtual para as visitas guiadas. Tiñamos o Museo de a Prehistoria de Ribeira, nese se instalaron 3 pantallas na que a través de unha guía digital que se chama Uxía vai a poder explicar aos nenos o que é a arqueoloxía e os distintos vestixios que temos na nosa zona para que podan ter un disfrute da sala moito mellor e máis comprensible para eles ahora que as novas tecnoloxías e a forma deles de comunicación e de aprender. Ademais, a sala, o que é a colocación de todo renovouse para que sea un espacio máis amplo, máis accesible, para que poda entrar xente con calquer tipo de situación e non se vexa limitada, xa que antes había unha escaleira que non lle permitía acceder, así como tamén se van a eliminar unha serie de vinilos que había nos cristais exteriores que impedían que houvese luminosidade dentro do interior. Xunto coa reforma do centro, procederase tamén a facer accesible e dotar de alumeado a todo o parque, así como sendeiros que conectan co casco urbano. E unha última actuación que estamos a piques de iniciar é a iluminación de todo este parque periurbano para que as persoas de Ribeira e todas as persoas que nos visitan ao longo de todo o ano poidan tamén disfrutar deste espazo natural polas noites. Vamos a facer unha iluminación integral de todo o parque, de todos os sendeiros que conecte este centro de recepción de visitantes tamén coa cidade. E, por tanto, dende Ribeira vai a poder ser completamente accesible este parque periurbano tamén polas noites, xa que vai a ter unha iluminación. Xa digo, é un forte investimento que estamos facendo dentro do Goberno Municipal de Ribeira para que os veciños e veciñas e todas as persoas que chegan a este concello dispoñan dun espazo natural completamente renovado, accesible e iluminado para que poidan tamén desfrutar no tempo de noite. O importe total destas actuacións supera os 313.000 euros.